Cando reclamamos máis atención primaria, estamos exigindo centros de saúde dotados de persoal suficiente de todas as categorías, ben equipados, accesibles en 24 ou 48 horas como máximo e con consultas presenciais a solicitude do paciente. Tamén demandamos puntos de atención continuada, PACs, coa dotación de persoal e os recursos diagnósticos necesarios para garantir a atención ás urxencias fora do horario de funcionamento dos centros de saúde.